O Concello da Estrada abriu xa o prazo de inscrición para o período de outono do programa de balnearios. O Concello da Estrada abriu xa o prazo de inscrición no programa lúdico diurno en balnearios, correspondente á campaña de outono. O período de recepción de solicitudes permanecerá aberto dende mañá 2 de xuño ata o día 16 deste mes. Os requisitos que deben cumprir as persoas interesadas en participar no programa son superar os 50 anos de idade e, no caso de non alcanzar esa idade, ser pensionistas ou persoas coidadora que precisa de respiro familiar. Ademais, é imprescindible non padecer enfermidade ou patoloxía incompatible coa actividade deste programa e ter autonomía e mobilidade suficientes para participar no mesmo. As solicitudes presentaránse no rexistro de entrada do Concello, xunto coa fotocopia do DNI do solicitante e o voante de empadroamento no noso municipio. Entre os criterios de valoración considerarase de xeito positivo o feito de non ter participado neste programa no pasado ano. Tamén se valorará a idade do solicitante, outorgando maior puntuación ás persoas de máis anos. Se a solicitude a realiza unha parella, a puntuación realizarase en base á media aritmética das idades dos membros. No caso de solicitantes coa mesma puntuación, priorizaránse as solicitudes tendo en conta o número de entradas no rexistro municipal. O programa inclúe transporte dende a estrada ata o balneario e regreso, e unha media de 2 horas de uso das instalacións. Nesta campaña, os usuarios poden optar aos seguintes establecementos coas correspondentes achegas que deben aboar. Moaña Talaso Spa, 26 euros, Talaso Sanxenxo, 30 euros, Talaso Atlántico Oia, 28 euros, Balneario de Mondariz, 32 euros, Balneario da Toxa, 34 euros e Balneario de Cuntis, 36 euros. Para máis información poden dirixir as súas consultas ao Departamento de Servicios Sociais do Concello da Estrada ou chamar ao teléfono 986 57 01 65.